fago esta lectura e estas declaracións en novembro de 2021, hai unha data importante na miña vida e que determina bastante a miña biografía literaria, que ten que ver con este libro. Este libro chamase Michigan, acaso Michigan, e relata nun xeito de autoficción o que foron os meus 18 días en coma depois dun accidente que teño o 27 de outubro de 2016. É un acto ficción que ten que ver con esa néboa química do estado de coma, e a verdade é que non minto demasiado, son confusos as memorias que lembras que che quedan depois dun estado inducido como foi o meu coma, pero, bueno, si ten que ver, digamos, cos puntos neurálxicos do que foron o meu delirio, mentres, supoño que ten que ver cos últimos días do coma no que me van rebaixando a inconsciencia e teño unha certa capacidade soñadora, pero moi complexa, como conto aquí en Michigan, acaso Michigan, crónica de 18 días de coma. Conto isto porque esa situación e o que conto aquí en Michigan determinan que a partir dese momento non teño maiores secuelas físicas, pero si hai unha secuela material que me vexo obrigado a fechar a miña empresa audiovisual, Filmanova, e desde esa data, nestes últimos 5 anos, vivo absolutamente 100% entregado ao meu traballo artístico. Eso supoño que é a explicación de que nestes 5 anos teña feito moitas publicacións, máis do que habitualmente fixera antes desa data. Depois de Michigan, acaso Michigan, escribín Melancolemia. Melancolemia é un texto que narra o delirio tamén, sempre estou nese registro do delirio, do paciente dun psiquiátrico que recibe a unhas persoas que se supón que son o público asistente a unha xornada de portas abertas nun psiquiátrico. Fai unha viaxe alucinatoria este paciente polo mapa histórico de Galicia de Domingo Fontán, polos Xardín das Delicias do Bosco, polos disparates de Goya, pasa pola selva amazónica e acaba no pecio fundido do submarino ruso Kursk e a cousa non acaba ben. Este é un texto vinculado á escena que tanto como video performance como un monólogo escénico acompañado de Pedro Brandariz temos posto en directo. Depois de Melancolemia hai un momento para mí moi importante que é a publicación de Aulet na colección Chanda Pólvora. Digo isto porque me sinto moi orgulloso de estar en Chanda Pólvora e eu creo que somos moitos os poetas e as poetas de Galicia que temos recollido parte da nosa obra nesta colección que é máis actual e na outra colección, a colección Esguío que levaba Fernán Bello, que tamén tiven ali a sorte de publicar. Deste libro quero ler un texto que volve atrás sobre un texto anterior, pero se explica no caderno de traballo que preside cada unha das partes do texto. Chámase WhatsApp. WhatsApp, algo raro pasa raro. WhatsApp, as palabras de Moisés que van de volta a túa propia boca. WhatsApp, agabear de morto a árbore na que te colgaches de vivo. WhatsApp, canto diñeiro hai que pagar para eliminar as dúbidas das sombras. WhatsApp, a escuma vai como a un túnel. WhatsApp, decidín amarte como a un temporal. WhatsApp, aquí, as rúas están cheas de mulleres que se operan as tetas para parecerse a ti, pero eu non me parezo a elas. WhatsApp, tsunamis imprevistos, maremotos distraídos. WhatsApp, non nacidos, non mortos, zombies. WhatsApp, cantos son un ventríloco, siamesas ou siameses aparcando en dobre fila, orgasmos simultáneos, berros de xente sordomuda amándose. WhatsApp, agora, as fotos en branco e negro son fotos en coras que lles quitan a cor. WhatsApp, nichos e panteóns, cadaleitos e caixas fortes. WhatsApp, hai dous tipos de xente, saharianos, subsaharianos. Somos hemisféricas. WhatsApp, o día, o minuto, o segundo,
no que se descubriu o chicle eran outros tempos, elásticos, WhatsApp. Antes, todo isto era campo, cosmogonía. WhatsApp, como en todo, haiche dúas. Galicia-La Mancha, Galicia-León, WhatsApp. O proletariado, a man de obra, WhatsApp. Hai fillos de puta biolóxicos que son magníficas persoas, WhatsApp. Unha merda con forma de tulipán, WhatsApp. Felatio con bozal, WhatsApp. Fouces, martelos, Ferraris, WhatsApp. Hortensias e carburadores, icebergs en campos de millo, WhatsApp. Unha cousa é que lle toquen os collóns e outra moi distinta é que che toquen os collóns e ademais que che retorzan e que che mentan un ferro candente polo cu. WhatsApp, populismo de élite, nacionalismo apátrida, WhatsApp, autopsia dunha emoción, WhatsApp, a vida é fermosa, varices, hemorroides, estreñimento, pus, WhatsApp, como se abraza a familia Ourizo, WhatsApp, os peixes soñan con elefantes, os elefantes soñan con mamíferos mariños, as focas soñan con porcos, os porcos soñan con plantas carnívoras, os cactus soñan con ourizos, o rodaballo soña co puma, o puma soña ca muller barbuda, a muller barbuda soña ca medusa, a medusa non soña. WhatsApp, hai fillos de puta biolóxicos que son magníficas persoas, hai putas profesionais que teñen fillos de puta biolóxicos que son verdadeiros fillos de puta, e así, sucesivamente. WhatsApp. Isto que está contido en Aulet, esa magnífica colección dirixida por outro escritor, que é Antón Lopo. E finalmente hai un momento para min especial, que é este, o da volta depois de 40 anos do colectivo Rompente, grupo de comunicación que exerce entre os 76 e 83, 40 anos despois, ca volta de Alberto Avendaño de Estados Unidos, despois de 30 anos, Alberto Avendaño, Manolo Romón e eu, publicamos en Editorial Elvira con este luxo de edición Que hostia din os rumorosos, que é o que nestas semanas estamos presentando primeiro en Galicia e imos na segunda edición do libro, estáse preparando a edición en español e pensamos a presentar a primavera que ven en España. E para min a importancia de que se manteñan vivos aqueles momentos que foron, digamos, os momentos iniciáticos do meu traballo literario compartidos con Manolo e con Alberto. O libro está magníficamente editado por Editorial Elvira, recolle un despliegue plástico e gráfico espectacular, eu creo que é de Antón Patiño e Menchu Lamas, e un prólogo de Julián Hernández. Na edición en español tivemos que facer verdadeiros esforzos, pois estamos facendo verdadeiros esforzos para incluir unha nota que lle explique aos lectores non galegos e as lectoras non galegas que é iso de que hostia din os rumorosos. E finalmente quixera acabar con un texto que foi a miña colaboración neste libro, un libro de fotografías de O tempo que vivimos, de Roberto Varela. É un libro de fotografías, a min motívame especialmente a colaboración con outras artes, e recomendo a todos este libro de Roberto Varela, O tempo que vivimos. É un fotógrafo que recorreu a colaboración de varios escritores e tive a sorte de ser un deles. Memoria, naufraxio. Dante falaba do libro da memoria. A memoria non é un libro, nin o Corán, nin a Biblia, nin o Talmud, nin o libro Guinness. A memoria é unha praia elástica, o futuro unha onda por romper, memoria elástica, tan elástica como un calendario entrópico de mareas. Daquela tiña razón Dante, pero hoxe o libro da memoria volveuse praia elástica, un calendario entrópico de mareas con anestesias baixas, anestesias cheas. A infancia non é a patria de Rilke, a infancia é un tempo elástico de Alzheimer inverso, a infancia só ten memoria recente, a patria dos apátridas é a memoria europea dos primeiros 5 anos da cuarta década do século XX non incluía o Holocausto, era por desinformación. A memoria europea da segunda década do século XXI non inclúe naufraxios como dos inmigrantes dese Alepo bombardeado. Isto é por exceso de información. A web profunda da memoria ten códigos inaccesibles, contrasinais inefables.
Hai memorias como as bombas de neutróns, anulan as figuras humanos e quedan os terribles territorios tristes, as patrias melancólicas das coraxes derrotadas. As fotos en cor das paisaxes da memoria seguen tendo un aquel sepia. A memoria funciona por excitación selectiva, pero dinámica. Poderíase falar dos músculos eróticos da memoria. Excitación e dilatación húmida. Nas areas da praia de Normandía seguen cristalizando a suor dos marines asustados. É posible custodiar a memoria, pero o desexo non se pode custodiar. A memoria do desexo é o desexo do desexo. Por iso é constante. O cocainómano ten memoria dos váteres clandestinos dos locais nos que consumiu, pero para iso fai falta outra raya e volver ao mesmo lugar. A memoria hai que activala, e iso así sería e será con ou sin Madalenas de Proust. A caixa de medicamentos é a memoria das depresións. É a memoria viciosa do desexo compulsivo e da desesperación aditiva. Hai memoria hedonista e memoria tormento. A memoria é un búnker oculto pola vexetación, disque, vegetación silvestre. O subconsciente fabrica a memoria igual que os mares producen algas, a artesanía preindustrial da tristeza negua. No actual Chernóbil baleiro queda un silencio como o zoar dun frigorífico, a mesma topografía auditiva co silencio doméstico das casas da xente solitaria. É o ruído da memoria barullo. Non é fácil conservar a memoria exacta da cor dos ollos do ser amado. Os teus ollos. Stop. A memoria avanza.